Detectar e identificar rápidamente gases de axentes químicos perigosos nun lugar pode salvar moitas vidas. Con este objetivo, traballa desde hai case 2 anos o Centro de Investigación Cimbio da Universidade de Vigo, formando parte dun consorcio europeo de 8 entidades de 5 países. Jorge Pérez é un dos investigadores do Cimbio que traballa neste proxecto no que participan universidades, empresas e ata 2 axencias de defensa europeas. A misión é deseñar un dispositivo portátil de baixo custo, uso fácil, moi selectivo e sensible para detección de baixas concentracións de gases tóxicos. Se hubiese imagínate un ataque terrorista, por exemplo, e hai un ataque con gas, pues estás en una ciudad o estás en el campo, en una guerra, por ejemplo, que alguien pudiese simplemente llevar ese chip y con un ramón portátil poder saber si en este caso había un ataque con gas mostaza o gasarín. Ese microdispositivo iría integrado, como explica Jorge Pérez, nun equipo Raman de tamaño moi reducido para realizar a espectroscopía que axude a identificar a frecuencia das moléculas que se buscan. É dicir, atopar as súas pegadas e detectalas de xeito inequívoco. O desenvolvemento do chip de detección é a tarefa do equipo do Cimbio. Nosotros aquí, fundamentalmente, o que usamos é a plataforma sobre a cual vamos a sensar esos gases. É dicir, está basado en nanopartículas, en este caso metálicas, que son de ouro ou de plata, que las modificamos superficialmente, y entonces esas plataformas, cuando llegue el gas a la superficie, nosotros vamos a poder detectarlas a través de la espectroscopía Raman. Estes sensores feitos de nanopartículas de ouro e prata deben ser moi sensibles para detectar sobre todo baixas concentracións dos gases e selectivos para que non haxa interferencias doutras moléculas do ambiente. Sara de Marchi é a responsable da parte experimental do proxecto no Cimbio. Para ela, obter un substrato final homoxéneo, é dicir que a resposta das moléculas de interese sexa sempre a mesma, non foi o único desafío. Buscar unha solución á baixa afinidade das moléculas coa superficie de nanopartículas foi outra das principais tarefas. Un desafío que tenemos é hacer con que a molécula quede atrapada moi cerca da superficie, e para iso utilizamos outros tipos de materiales porosos. Son materiales con estruturas 3D, con poros moi definidos, que dependendo da molécula e do material, tienen afinidade, e o que hacen é atrapar as moléculas que queremos detectar en estos poros, de maneira que quede cerca da minha superficie sensible, e entón podo detectarla. Sara, móstranos tamén a sala onde verifican se o substrato xa preparado consegue detectar ou non as moléculas dos gases tóxicos. Iso sí, aquí traballan con simulantes e non coas moléculas reais, que son altamente perigosas. O proxecto europeo prevé tamén que o equipo portátil Raman poida incluir tecnoloxías de xeolocalización e comunicación para que os datos sexan procesados e as decisións tomadas en tempo real. O consorcio seguirá traballando para alcanzar o seu obxectivo ata finais do próximo ano. Sara móstrase satisfeita dos resultados xa obtidos e anúncianos unha viaxe para conseguilos en condicións reais. En esta etapa do proxecto já tenemos 2 candidatos, 2 substratos que apresentan propiedades moi interesantes, con os cuales fomos capaces de detectar todos os simulantes. Nos vamos hasta Suecia, a la agencia de defensa que tienen allí, para probar si son tan eficientes con as moléculas reales.